viña nada chimborra. Ay, lela, lela, le, ay, lela, lela, lela. Ay, lela, lela, le, ay, lela, lela, lela. Se non tedes achos, levan ollos nose, atados o ferro, e carros con baixes, e carros con baixes, e carros con baixes. Se non tedes achos, levan ollos nose. Se quieres aquí, aquí, se quieres alala, se quieres que choisine podemos comenzar. Se quieres aquí, aquí, se quieres alala, abrimos o aire adiante, aire adiante. Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, e ai Deus, se berra cedo. Vistes a mi amigo. Ay Dios, vendrá pronto, olas del mar agitado, visteis a mi amado. Ay Dios, vendrá pronto, visteis a mi amigo.
benvidos e benvidas á 10ª gala do audiovisual Alberto Romero. Benvidos e benvidas á primeira gala do audiovisual Alberto Romero. Unha gala do certame de Alberto Romero. 10 anos, fai, 10 anos. Aquí había xente que nin nasera, fai 10 anos. Probablemente. 10 anos. Autoridades, sempre estades aí, Dixeronvos que non hai comida este ano. É que na Puebla nunca hai comida. Non coincideu. A verdade é que 10 anos, cuidado, en 10 anos... Esta rapaza tiña 40 e pico, fai 10 anos. Eu tiña 20 e algo. Hai xente aquí, eso, que non nasera. De feito, moitos de vós, ao mellor erades. Non tiñedes carné, e agora tedes coche. Andade con cuidado pola carretera. Fai 10 anos, por exemplo, empezaban as obras en Palmeira. Fai 10 anos, non conocedes as obras que hai en Palmeira. Empezaron fai 10 anos. A día de hoxe sigue aplaudides as obras de Palmeira contra os cojones, porque a xente vai pola curota, xa? Escoita, outro día había unha turista que dixo, de onde vienes? No, yo soy de aquí, pero vengo de Madrid porque fui dar a volta a Madrid cun día, porque vos non sabedes o que son as obras de Palmeira, sabedes quen os é? Bueno, veña, Emilio. Yo que hoxe cheguín tarde porque salín ás 8:30 da mañán e cheguín aquí ás 2. Porque pillín un semáforo en rojo. E vos? Sí. Non, aplaudido que queirades, pero escoita, para ir á farmacia hai que pasar polas putas obras. Ben. Eu conozo unha persona que iba por un Predator e acabou tendo o fillo, dixo, coño, xa, hostia, xa tiño o fillo. E lo pillou un semáforo en rojo. Bueno, pois é o que hai. Que bruto, É o que hai. Bueno, veña. Entonces, corta, nada, Vanessa, vamos. dalle por si non alargámonos aquí. No, Como nos alarguemos con as obras, escoita. Hola, bienvenidos a la gala número 20. E aquí seguimos. No, veña, vamos falarvos un pouquiño da nosa banda, que como xa coñecedes de outros anos, este ano van a cantar un pouquiño todo neste estilo. Porque aquí o director da gala, non vamos dicir quen é. Son eu, dicen eu. Vamos a facer poesía en canción. Porque esta que acaba de sonar, para vos que son así un pouco ignorantes, dijo, era unha poesía del siglo... 13. Merda, non sei que siglo... Ah, 13. Aquí, mira. Del siglo XIII. Amigo trovador galego do século XIII, Martín Codas. Vale. Ah, de Martín Codas, que era do século XIII, nasceu aí. Entón, fiz unha poesía ao tío, que era Ondas do Mar de Vigo. Todo vai a estar relacionado con poesía galega. Todo con poesía galega. E diredes vos, que poetas gallegos había? Porque en realidad non había tantos.
Non había tantos. Pero bueno, había uns Pero bueno, cuantos. espero que as cancións vos guste e que vos levantedes e vos animedes, por si non baixo eu. E é malo que baixe eu. Outra cousa que quería dicir é... Quen é o alcalde da Puebla que levanta a man? Tú, no? É que xa che vía a cara de alcalde. É que Emilio, tes unha cara de Puebla... Emilio, tranquilo. No, pero espera, Tranquilo, escoita. tranquilo. A mí me encanta, porque a primeira película que vin foi Batman en el año, non sei que ano era, Batman, aquí neste cine, que isto era un cine antes. E agora convertístelo en auditorio. No, Error. a mellor quedase vos pequeno, porque moito Valle Inclán, moita hostia, pero la cultura necesita un auditorio, un aplauso para la cultura. Me encanta estar aquí, pido un aplauso e a Santa aplaude. Bueno, vamos a facer isto, pero nos encanta estar aquí en este momento. Ti tapa a cara que a ti vou che dar candela. A que? No, falo así, despois. Madre mía. Onde está o Prefería alcalde a de Fanny. Rianxo? Non hai. Non hai. Onde, algún concejal de Rianxo? Non hai. Bueno, pues nada. Nada, Rianxo... Alguén en representación de Rianxo? Sí, Gracias. e as conservas. Eso está. Ai, por favor. Bueno, seguimos, chicos. Nada, vamos. dinámica. Vamos a explicarlle un ano máis como funciona esto, como... Lo voy a hacer yo, tú explícalo, mira. Sí, lo haces tú. Sí, porque Bueno, traballan no Concello e... son funcionarios, Sí, non? entonces, Vale, eles entendido. están aquí, hola. As nosas autoridades subirán a entregar o premio Por aquí, por ali, sí, non Por aquí, saltes, porfa. sigo. Virán por aí, con coidadiño na escaleira. A nosa azafata Rosana salirá... No, perdón, a nosa azafata Rosana no. No. Rosana, Rosana, os nosos dous azafatos, Rosana e Leonardito, ou quen sea, va a vir. Claro, lo explico antes para que non dijades, carallo, Rosana, como come este ano. Entonces, Rosana os recibirá, os llevará hasta ahí, os acompañarán los dos. Aquí diredes, darávos un sobre e diredes, el premiado de... o que sea, es tal. Los premiados suben por el mismo sitio mesmo y sitio. o que da o premio lo recibe aquí, se sacan una foto aí, mándame despois. Y volvemos para aquí y el premiado dice, ¡ja! ¡Lo sabía! Y baixamos por aí. e Lo vemos entendemos, a baixamos por aquí. Estamos acompaña a Rosana. Y por aquí, hola. Es un truco. Mío, fulano. Témolo claro. Clarísimo. Vale. Este ano pode falar o alcalde da Pobra. Parece Sí, coño. Como... Vale, porque É o tamén que é ten que presidente da Mancomunidade e sempre vos deixamos que vos poidades facer un pouquiño máis. Bueno, pois sin moito máis. Si moito máis, no. Todos os fijasteis, si sois un pouco perspicaces, de que hai unha Vale. cousa rara aquí, mira. Pero Fijades. nadie preguntou. Si nadie pregunta, non Sí, hai home, por que que contalo. non preguntan, pero mira. La caja, escoitín por aí. Oh. A ver, como é? La caja. Arriba. Mira, aí va, me escoite. Non sei Un que lle aplauso pasa. para un tipo que aparece. Cada vez que aparece alguén, aplaudide, porque, o sea, Mira, que estou escoitando La desde aí caja. atrás. Estou escoitando desde aí atrás que estás falando un pouco mal da miña caixa. la E caja sei, no, a non niña sei non se me gusta. Bueno, vamos a contar un pouco que fai esta caixa aquí. Porque a verdad costounos hostia colgala, parece fácil facer entre os nudos, pero non. Bueno, vamos a facer un truco de magia. A min dixeronme, sal aí e entretén a xente. Bueno, vou non intentar. Pero non lle vamos chamar truco de magia. Vamos lle chamar algo especial. Porque ao final un truco de magia consiste en que eu che despisto con esta man e o truco fajo con esta. Pero hoxe, nos Alberto Romero, vamos a facer todo o contrario. E é que non vamos a esconder nada, non vamos a facer un despiste, porque a caixa vai estar aquí desde un principio e vai dela poder ver sempre, non se vai ocultar. Pero antes de descubrir o que hai, vamos a seguir ca gala, Vale. que Emilio lle de caña a quen queira darlle, No, me e seguimos. aquí. Eu vou para dentro, deixo vos a vos. Un aplauso para Iván, que es Bien. nuestro mago espectacular. Pero non o truco, pero pinta, Bueno, temos que dar as gracias tamén a que o Concello da Pobra nos deixa as instalacións, nos axuda co audio, coas luces, Deputación da Coruña, Barbanza Arousa, Congalsa, Chicolino, etcéteras.
Vale, ampas... Como etcéteras, dios, todos, etcéteras. hostia. No, creo que están todos, Ah, vale. creo que sí. Y nada, empezamos, parece. Sí. Perfecto. Pues Bueno, empezamos como rapaces están nerviosos, supoño, os máis pequeniños, empezamos con eles. vamos a empezar con primaria. Parécevos? Queredes saber quen ganou primaria? ¡Ajá! Vale. Vamos a ver quen ganou primaria, pero No. logo a mí... No, perdón. Primeiro vamos a ver os nomeados a primaria. Primeiro vamos a ver os nominados. E xa, despois, contadme, dalle ales. A mochila invisible, do Pilar Maestu Sierra da Pobra do Caramiñal. Nos teus zapatos, do Salustiano Rieiras da Pobra do Caramiñal. Isto non é normal, de Alondra Teatro Ceip Palmeira. Digo, o que menos me gusta da gala, Que? que ti sabes sempre quen gana, eu non. Eu sei quen ganou, por eso... Sí. Bueno, pois ahora vai nolo dicir quen entrega o premio, Digo vale? eu. Vicente Mariño, Jano. o tenente da alcaldesa do Concello de Ribeira. Ah, ti eso da culpa de... No, vente, pájaro. Ti has de Ajiño, no? Escoita, no, ti has de Ajiño. En Ajiño, as obras polos huevos en Ajiño. No, pero en Palmeira sí, en Palmeira tú tira, pum, Por pam, favor. pim, pam. En Ajiño, a farmacia de Ajiño podes ir, pero a de Palmeira... Un aplauso, Bueno, después de estas breves palabras y esta introducción tan interesante, para todos ustedes, o premio a categoría de primaria vai para Nos teus zapatos. Ya Gabralla. Aquí ten o premio para sacar unha fotiña aquí. Recollen o premio Iria Cespón Ríos e Avi García Garvin. Hola a todos e a todas. Nós estamos moi contentas de estar aquí. Estamos aquí grazas a AMPA, que sin ela isto non sería posible. E a nosa mestra de teatro Loida e a súa filla Sheila, por todo o que fixeron por nós. E tamén moitísimas grazas pola asociación de Alberto Romero e aos meus compañeiros polo seu esforzo e polo seu compañerismo. Moitas grazas. O noso grupo Gargallada esforzouse moito e divirteuse moito facendo a curtametraxe. É unha honra estar aquí con todos vos e aprecio moito estar neste evento. Ahora vamos a salir por aquí, chicas. Toma la cajita para llevar el trofeo. ¿Dónde le llevo esto? Sí, eso es con vosotras. Y el trofeo. Y podéis pasar por aquí. Esto también. Sí, sí. E agora, despois de
É que non sei para que salimos, a verdade, porque agora poñemos o corto, non? O director da gala dixo que había que salir. Vos queredes ver o corto, verdad? Os de arriba non, ou que pasa? É increíble, amigo, grita máis os de baixo que os de arriba. Os de arriba queren ver o corto ou que queren ver? Veña, pois vamos aos siguientes nominados. Non, é broma, vamos a poñer o corto. Hola, chámame Calenda, son nova aquí. Hola, eu sou Laura. Por que estás aquí soa? Tampouco coñeces a ninguén? Sí, eu coñezo a todos. Mira, allí está Sofía, é a máis popular. Mira que guapa é, baila de maravilla. Que me dera a min poder bailar así? Aquel é José, é un gran deportista. É un crack, xogando ao fútbol. Esa é Clara, unha gran artista. Ela non pinta, fai obras de arte. É super creativa, ten maxia nas mans. Eu, ao seu lado, só pinto gravatos. Esa Alexandra é super graciosa, ocurrente, simpatiquísima. Fai rir a toda a clase coas súas salidas. Como envidio o seu sentido do humor. Esa é María, a máis inteligente do colegio. Saca notazas en todas as materias. É un pocazo. Espera, e que me dice a ti? Eu non son ninguén, non destaco nada, non teño nada especial. Como que non? Que eu sepa, ti és única. Ou hai 7 repetidas como a ti? Non. Pois entón, eres exclusiva como unha obra maestra. Pois eu daría calquer cousa por ser como eres, se non ser eu. Estás segura? Si, eu. Segura, segura. Mira que ás veces os desexos poden cumprir. Segurísima. Se podesen cumprir os meus desexos, elegiría ser como eres. Teu desexo está concedido. Se poñes os teus zapatos, poderás vivir unas horas como a súa vida. En serio? Por cal empezo? Sempre teño que ser perfecta, non me podo permitir fallar, todos esperan de mí o máximo. Vaya, non tiña nin idea de que se sentía así. Mira, probaremos de outro. Porque aos meus dibujos nunca me parecen suficientemente bons. Non mola tanto como pensaba. Convertireime na máis inteligente. O único que sei facer é estudiar. Como me gustaría saber disfrutar da vida como os demais. Estar na súa pel non é o que eu pensaba. Probarei a ser máis gracioso. Ás veces fago o payaso para que ninguén sepa o que estou sentindo por dentro. E así tapo os meus problemas. Que diferente é vendo desde fora. Mellor serei deportista. Cando marco un gol son un herói, pero cando fallo tengo que escoitar de todo. Ás veces xa non disfruto con tanta presión por gañar. Nos seus nafases vezes son diferentes. E agora que pensas? Creo que estou moi afortunada de ser eu mesma. Clara, encantan os teus debuxos, non sei se están os difontes. Sofía, encantoume o teu baile, foi maravilloso. Gustoume o teu gol, pero sabes unha cousa, eres igual de xenal cando perdes o partido. Non os esquezas. Alexandra, gústame o teu humor, e igual cando estás seria, eres igual de maravillosa. Facemos un trato. Ti me axudas cos deberes e eu invítoche a casa a xogar. Contra a inversa e o oficio non hai nada mellor que ponerse os zapatos de outro.
La Virgen bendita. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoras da igrexiña do lugar, amoriños das silveiras que eu lle daba o meu amor, caminiños entre o millo, adiós para sempre, adiós, adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nací, deixo a aldea que conozo por un mundo que non vi, deixo amigos por extraños, deixo a beira polo mar, deixo en fin canto ben quero. Quen puidera non deixar. Adiós, adiós que me vou, ermiñas do Campo Santo, donde meu pai se enterrou, ermiñas que viquei tanto, terriña que nos criou, xa se oyen loxe, moi loxe as campanas do pomar. Para mí, ai coitadiño, nunca máis han de tocar. Adiós tamén, queridinha, adiós por sempre, quizás. Digoche este adiós chorando desde a beiriña do mar. Non me olvides, queridinha, si morro de soidades, tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar, miña casiña, meu lar. Canción bonita de Rosalía, ¿eh? Sí. La perla... Sabes como De se Castro. chamaba este poema ao principio? ¿Cómo se llamaba este poema al principio? Sí. Como? Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Adiós que eu voume. Bueno, fixo ben en cambiar o nombre, porque ese nombre era unha mierda. Bueno, foi publicado no 1861 en Madrid, nun xornal. Ainda non era seredes vos, No. pero xa estaban as obras. Pero vos non seredes, pero xa estaban empezando. Poñía ali o cartel. Próximas obras Durarán? durarán un par de siglos. Vale. Si queres ir á farmacia, mierda para ti. Dalle. Que ven ahora. No. Tío, fans alá atrás que aplauden. Dalle, hostia. Aplaudir de xeito, joder. Bueno, este ano todos sabedes que facemos cursos gratuitos que axudan, que aportan a todos os nenos. Este ano centrámonos máis en educación secundaria. Foron por varios... Ti non sabes nada, porque ti, como pasas de todo, ves este día e acabaches. Entón,
Centrémonos máis en secundaria. Eu vello comer, despois hai pinchos. Xa O día que non pinchos. saia non veño. Bueno, eso. Porque eu valo secundaria. po político. No, é broma, joder, va. Concentración. Dalle, pero se aplauden. Hai alguén por aí, é que non vexo. Bueno, Grande venga. este auditorio. Fomos a centros de... Jolín. Está por aí. No, dalle. Por favor. No, estaba vendo o tamaño deste, é descomunal. Dalle. Dalle, carallo, que te fixo. A ver, bueno, sigo eu. Que pon aquí? Sabíades que este... Ah, no. Centro de diversidade cunha gran acollida, repetiremos. Un aplauso, pon aquí. Traes así, hijo. Ahora fala Emilio... Ah, no. Dalle, carallo, que te Que son fixo? cursos totalmente gratuitos. E xa está. Ah, E agora vale. vamos a pasar a esa categoría da que estamos falando, parte dela, a categoría de secundaria. Que de secundaria é o que ven despois de primaria. Bien. Digo, pa xente que o Vemos sepa. os nomeados. Vamos a ver secundaria. Café, do IES Maximino Romero de Lema, de Baio. Portugaliza medieval, do IES A Cachada, de Boiro. Vida, do IES Espiñeira, de Boiro. A festa que fixeron os de primaria e a festa que fixeron os de secundaria e despois queredes empezar a salir. Eu levaba de marcha os de primaria, O sea, vamos a ver los cortos de secundaria. Porque son máis formales. Pois parece que está ben. Porque son máis sensatos. E os de primaria unha festa, non, prefiero que... Po ano, 2 premios a primaria. Mira, que, home, é verdad. Bueno, vai a dar o premio quen? Xosé Ramón Romero, Quen o es? alcalde do Concello de Boiro. Este. Escoita, po ano haber auditorio en Boiro, novo. Escoita, ponte de pé. No, ponte de pé. deixa que Escoita, suba. dame un micro, pé. No, Sube, sube. Sube, escoita. Que aquí temos un problema que non se resolvió. Espera. Vente. No, pero ponlo, Quieto. No, que traigo aquí. O sea, hola, habla por aí. Hola, buenas. Vale. Po ano temos auditorio en Boiro, que? Si Dios quere, sí. No, Si non nos Dios- vale. No, Dios ha de querer. Temos que pasar a Rianxo. Esperemos que non pase como a obra de Palmeira. No, entonces, un aplauso. Toma. Bueno, para ano vémonos en Boiro no novo auditorio, que se non me falla a memoria, nos toca a Boiro. Bueno, moitas gracias, boa tarde a todos e a todas, e bueno, vamos allá. O premio á categoría de secundario vai para Vida. Recolle Lucía Sánchez Varela e Alejandro Santiago, do IES Espiñeira de Boiro. Aí ten o premio para darlle. Boas noites a todos. Primeiro que todo, moitísimas gracias á Asociación Alberto Romero por convidarnos outro ano máis a esta experiencia. Bueno, sobre todo queríamos agradecer e dedicar un pouco esta curta ás nosas familias e amigos que estuveron en todo momento apoiándonos e nunca dudaron de nós. Grazas. No salimos ya.
Escoita. Nada, é para ti. Hola, meu amor. Fai xa case unhas semanas que non falamos. Supoño que estarás ocupado ou non sei. Mira, teño que dicirche algo bastante importante. Así que cando escoites isto, chámame, por favor. Un bico. En serio, amor, necesito falar contigo unha cousa que corre con moita presa. Contestasme as mensaxes canto antes, por favor. Estou preocupada, que hai 2 semanas que non me das sinais de vida. Que diablos te pasa? Onde estás, Santi? Se souberas o que é todo isto, estou tan soa. Só necesito estar ao teu carón. Así que, por favor, Santi, fálame, chámame, estate conmigo. Mamá, es lo que dicen, eres un egoísta, eres un irresponsable. O problema é que non tens ni idea das consecuencias dos teus actos. Mamá, non te enfades conmigo, non fixen a propósito. Eres unha irresponsable. Non vas ser capaz. Que tal todo? Estou un pouco cansa, que estiven enferma. E iso é que fai moito tempo que non ves saídas do grupo. Pasa algo? Espera un minuto, por favor. Que me decías? Nada, que as do grupo pensábamos en saír hoxe a noite. Se te atopas mellor, apeteceche vir? No, non creo que poda ir, Sigo un pouco enferma, pero pasei do ben sin min. Santi, podes me contestar as malditas mensaxes? Isto é moi importante. Necesito a tua axuda e non sei nada de ti. Contéstame xa. Hola, escoitei as tuas mensaxes. Disculpa por non responder antes, pero non sabía que dicir. O do embarazo non sei. Eso que non estou preparado para algo así. Somos tan novos, temos tanta vida por diante. Non podo soportarla agora mesmo, vale? Non me vexo sendo pai nin asumindo todas as responsabilidades. Se decides seguir adiante, non estaré ali. Non pretendo ferir os teus sentimentos. Eso que non é o que quero para a miña vida agora mesmo. Sabes que? Gracias por confirmar o que xa sospeitaba. Non é que non estés preparado, é que és un canalla.
demasiado novo para afrontar as consecuencias, pero non para causalas, non si? Eu tamén teño medo, pero non me vou agochar como a ti. Vou seguir adiante, vou loitar polo meu fillo e darlle todo o amor que ti és capaz de dar. Foxe se queres, eu quédome. E algún día terás que vivir sabendo que escolliches desaparecer. Nuestros cursos dan... Bueno. Tendes gana de ver que hai na caixa ou que? Hostia. Espera. Un momento. Bueno, tendes gana de ver o que hai na caixa ou que? Aê, vamos. Fai falta que gritedes, porque nos 10 anos que levamos nos Alberto Romero, creo non, é unha realidade isto. Nunca nadie gritou tanto uns premios como este ano. Nadie. Ese grito outra vez, va, Hostia, esto, Pois vamos a facer algo aquí. Que queredes que sala de aquí? Un conexo algo? Bueno, tampouco tanto. Vale, vamos a ver o que hai dentro, pero de momento necesito esa energía que tendes todos, porque aquí na man teño un bolígrafo, un rotulador enorme, e 4 folios, de 4 colores diferentes. Quen quere participar nesto, subir aquí arriba? O primeiro. Ti, vente, vamos. Un aplauso aí, vamos. Vente por aquí. Mira, vámonos poñer aquí para que vexan todo o mundo. Que color che gusta máis destos? O azul. O azul? O azul para ti. Estes vámonos a deixar de momento aquí. E quero unha cousa de ti. Quero que a alguén deste público lle preguntes algo, unha pregunta corta, por exemplo, cal é o animal favorito, que color lle gusta, de que equipo é, calquera cousa, pregúntalle. E o que vayas a decir, o poñemos neste papel, se che parece. Vale? Fai unha pregunta a quen queiras. Señala a alguén, se queres. A esa chica que está aí. Queres subir? Vamos para arriba. Color azul. Gusto cho azul, entonces. Moi ben, esa é ti tú. Fai unha pregunta. Como te chamas? Elena. E ti? Xavi. Un aplauso para estes dous chicos. Vale, Xavi, quero que lle preguntes unha cousa, unha preguntiña corta, a que ti queiras. Cal é o teu animal favorito? Espera, antes de responder, vamos a poñer no papel. Mira, isto para ti. Quérelo escribir ti? Dame igual. Como ti queiras, mira. Animal favorito, preguntástelle? Sí. Espera, Animal favorito. Animal favorito. E que responde? Teño moitos, pero vou decir o perro. O can, perdón. Moi ben. Animal favorito, perro, can. Pois isto, ídelo levar para baixo, de momento. Isto para min e isto para vós. Volvede ao asiento e agora volvemos a falar. Temos 3 colores máis. A ver, alguén de arriba, que baixen, 2 máis, vamos. 2 chicos, non se ve nada desde aquí. 2 chicos máis para baixo.
Ide preparando dous máis que ides a salir máis aínda, Vos queredes salir? Despois salides. Veñen a toda hostia estes rapaces, Mima. Hola, veamos por aquí. Como te chamas? Vera. E ti como te chamas? Teo. Moi bien. Que color queredes? Mira, enseñoche. Amarillo, verde e rosa. O verde, carallo, non dudaron ni un minuto, Moi ben, o verde. Facemos o mismo. Quen quere preguntarlle a quen? Queres preguntarte a ela? Queres preguntar ti? Falla unha pregunta. Color favorito? Vamos a poñelo no papel. Dame para aquí. Color favorito. E polo rápido que fostes, seguro que é o verde. Favorito. Poñemos o verde ou outro? O verde. Pois isto para vós. E agora, volvedes ao asiento, podedes quedar por aquí se queredes, ou como queirades, ou subides, ou quedades por aquí xa porque vades a volver a subir agora. E 2 personas máis. Estes 2 chicos, vamos. Como te chamas? Paula. E ti? Lucas. Quen quere preguntar a quen? Queres preguntar ti? Que color primeiro? Amarillo. Amarillo? Aí tendes. Queredelo escribir vos ou escribo eu? Yo. Queres escribir? Vale. Quen preguntaba a quen? Ti e ela? Pregunta yo que queiras. Equipo favorito. Equipo favorito. Equipo favorito por aquí? O Barça, Mima. Pero o Barça este ano non gana nada, nin a Liga, Listo? Sí. Bueno, xa preguntou e respondeu ela mismo, así que xa está. Mira, para ti, baixades outra vez para o vosso sitio. Para arriba, entonces. Vale, a quen chamamos? Porque aquí faltanos un. Vamos, como te chamas? Vera. Bueno, iba che dar a escoller o color, pero só nos queda o rosa. O sea, me flipou a chica. Equipo favorito, Depor. Non lle deixou nin responder ao compañeiro. Quen quere preguntar a quen? Pregúntalle, vamos, dille aí algo. Que lle queres preguntar? Calquera cousa. Non sei. Pregúntalle ti, que lle queres preguntar? Color favorito. Color favorito, creo que xa estaba, verdad? Comida favorita, preguntámoslle, ou outra cousa? Vale, comida favorita? Cal é a túa comida favorita? Milanesa. Comida favorita, milanesa. Aguántame aquí, porfa. Queredes escribir vos? Comida favorita, milanesa. Vistedes mover a caixa? Porque parece que se moveu. Debe ser o conexo algo. Comida favorita milanesa color rosa. Perfecto. Podedes levar para baixo se queredes. E agora, isto para ti, que xa non me fai falta de momento. E agora ven o importante. Que credes que pode pasar despois de facer estas preguntas e todo? Dime. Imagínate que aparece aquí unha milanesa, o Deportivo da Coruña aquí dentro. Sería hostia. O curioso de todo é que eu antes, xusto despois da comida, despois de beber unha cerveza, o sea, quero dicir agua, metín uns papeles aquí dentro. Credes, por casualidade,
que habría algunha opción en que eu escribira as mismas preguntas e os mismos colores aí? Eu creo que é moi difícil. Ao principio pensín en meterme eu na caixa, pero con esta barriga que me está salindo, a verdad que non collo, Entonces, fixen eso. Escribí uns papeles, metínos na caixa, e a hostia sería que foran as mismas preguntas. Cantos credes de verdad posible isto? O sea, ni Dios levanta a man aquí. Vale, vamos facer unha cousa. Fran, axúdasme a baixar a caixa. Habrá que mirar o que hai, ou que? Bueno, entonces, diste que o Barça non gana nada este ano. Bueno, o Madrid gana a Champions. Cantos son desde o Madrid? Cantos son desde o Barça? Hostia. Cantos son desde o Celta ou do Depor? Hostia. Moi ben. Vamos. Depor, Depor, Depor. Vale, vale. Vamos a abrir a caixa entonces, pero antes, os dos papeles. Vamos para arriba. Quedade por aquí, polos lados, por onde cairades, sin tapar a caixa. Estamos todos. Queda ese hermano. Tu hermano é dos do Depor, verdad? Moi ben, temos o rosa, temos o amarillo, temos ese calé, o azul. Temos o azul e temos o verde, moi ben. Poñedevos por aquí. Vale, cal queredes primeiro dos colores? Da igual, non importa, non é importante. Pero antes vamos a abrir a caixa. Antes vamos a abrir a caixa. Porque... Poñedevos para... Mira, antes de nada, chicos, que están super emocionados, vai vos a morder o conexo, vinde para aquí. Poñedevos aquí, todos aquí. E mentras eu vou abrir, deixadme espacio, deixadme un pouco de espacio, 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 espacio. Aí está. Lede o que pon aí nos papeles. Lede o que pon aí nos papeles. Sí, o Depor, ide lendo as preguntas. Un perro... Eu aquí teño uns papeles. Outros papeles que, como dixen, puxen antes, bueno, despois de comer. E o máis curioso de todos... Onde está o azul? Vámonos para adiante. É que estabas compinchado comigo desde un principio. Estabas que non digas, que sí que van a querer e todo. Que puxamos? Animal favorito, perro. Eu puxen isto, despois de comer, obviamente non sabía... Abre este papel. Animal favorito, can. O verde. Ábreo. Coinciden? Enséño á xente para que vexan. O rosa. E por último, o amarillo. Isto é increíble. Isto é increíble, é imposible saber. É imposible saber isto. Ahora, realmente, isto é todo gracias a eles, Este di que estamos compinchados, pero non vas a cobrar un peso hoxe. Nin un peso. Bueno, un aplauso para estes chicos. Os papeles podedelos levar de regalo. E moitas gracias por estar aquí. Cuidado non caias abaixo, que te vexo un pouco no borde do abismo. Adiós, chicos. Moitas gracias. Outro que enseñen eu. Que hai en la caja? Justouvos a magia? Sí. Pois agora vamos a facer o siguiente truco. Pensastes que acababa aquí la magia, no. Vamos a cortar a Vanessa a mitad. Porque me ten hasta a cara. No, coño, dale. É que puso tacóns. E digo eu, que berrajóns. E agora, mira, parece pequeno eu. Eres pequeñito. Pero unha gran persona. Bueno, eu aí non dixen o contrario. No, é o que hai.
Vamos co siguiente. Bueno, que tal o estades pasando? Bueno, pues entonces vamos avanzando, xa, porque eu teño gana de comer. Ti recordas a primeira vez que veu Iván aquí? Sí, parecía un patrón de pesca. Que veu... Ah, no, esa foi a segunda. Que veu, el veu de azafato. E a primeira... Ah, veu de azafato. E parecía un patrón de pesca a segunda vez, digo. E agora pasou... Iraste cambiarte as vergonzas, díxenlle. Po ano presenta a Iván. Para mariñeiros nós. Dalle. Vamos ca categoría de diversidade funcional. Vamos ca categoría de diversidade funcional. Vemos os nomeados? Vemos os nomeados. Somos Personas, da Asociación Amicos de Boiro. Sin etiquetas, da Asociación Amicos de Boiro. Una vida normal, de Anedia, Gondomar. Este premio tiña que presentalo. O alcalde de Rianxo, ou o alcalde de Rianxo, pero non veu nadie. Non veu nadie. Entón... Que eu entendería que non viñeran de Palmeira, pero de Rianxo, que é todo carretera llana. É raro, joder, a ver, que non viñeran de Rianxo é raro. É raro, a verdade é que é raro. Pero bueno, non viñeron. Entón, vainos axudar. Moléstame, que o sepan. De feito, a siguiente jala en Boiro e a siguiente en Ribeiro outra vez. A por culo Rianxo, a tomar por culo. Que viñera! Vaya falta de respeto. Nin guía, nin un representante, nin... Parte de razón tela, non che vou a quitar. Toda. Bueno, parte de razón tela. Ainda que na tubera dáseme igual. Ai, Dios, che tiña... Estou enfadado con Rianxo. Bueno. Este ano non vou a Guadalupe. Non crees nin que diréis? Non creo nin eu, te digo. Si ou si vas a estar aí. Pero vou a ir a Guadalupe enfadado. Cando se veu eso? Nunca. Pois vou ir enfadado. Todos os días ou un día solo vas ir enfadado? Vou ir, en principio, un día enfadado. E o resto vas porque tes que ir? O resto igual me tomo unhas copas. Claro. Sube a axudarnos Patricia Lojo, a concelleira de Cultura daqui, da Pobra do Caramiñal. Non lle dixas nada. Vai ampliando o estadio, tía. Nós non podemos competir con Ribeira e con Boiro. Bueno, boas tardes. O premio á categoría Diversidade Funcional vai para... Somos Personas, da Asociación Amicos de Boiro. Recollen o premio Yasmina Rosa e Nuria Fernández. Boas tardes. Estamos moi contentas de estar hoxe aquí recollendo este premio en nome de todas as nosas compañeiras e compañeiros de Asociación Amicos. Todos os anos participamos neste certame porque gustanos moito pensar ideas entre todas e despois e gravalas xuntos.
Queremos dar as grazas á organización por contar con nós e por facer posible este espazo tan bonito. Xa estamos deseando empezar a pensar novas ideas e volver gravar con nosos compañeiras de amigos. Para nós é moi importante poder expresarnos e compartir o noso traballo. Moitas gracias de corazón. Muchas gracias. Oye, sabes que estaba pensando? Casi nunca nos preguntan o que pensamos. Nunca nos preguntan lo que queremos, ni lo que pensamos. Nos tienen abandonados. Es que parece que estamos olvidados del mundo. No le importa a nadie nuestra opinión. Todo é unha cadena, pero cando se rompe, acabouse todo. ¿Y tú, Yacine, qué piensas de este tema? ¿Que las personas con discapacidad nos hacen caso o nos tienen un poco Estamos de lado? olvidados y estamos en medio del bosque, un bosque sin fronteras, ¿sabes? Las personas, yo creo que las personas con discapacidad somos el último eslabón de la cadena. ¿Es verdad? Siempre deciden por nos. Oh, deciden por nos. No sabemos o que queremos. Falan por nós. Con axuda, pero eu penso que temos que empezar a decidir por nós. Oxe, falamos nós. Aquí. Aquí e agora. ¿De qué? Nós. De lo que somos. Tomo decisiones por mí. Tengo opiniones. Tengo valor. Tengo sueños. Soy una persona. Tenemos Soy capaz. No somos un problema. No somos enfermos. No somos invisibles. No somos menos. Vamos. E queremos que nos escoite. Somos personas. Temos algo a decir e hoxe dixémolo. Vale. Action. Oye.
só os ventos repetían quen puidera convosco voar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Noches claras de aromas e lúa, desde entón que tristeza en vos hai, pros que viron chorar unha nena, pros que viron un barco marchar. Dun amor celestial verdadeiro quedou solo de vaguas a proba, unha cova nun outeiro e un cadáver no fondo do mar. Pero, a ver, quen ten unha banda así, cunha... Isto chamase... Como se chama? Zanfona, zanfoña, San Cristo bendito. Pero escoita, isto fai Noel. Este home chamase Nebra, chama como luthier, ten o nombre de Nebra. Non se chama Nebra, porque quen lle ponga un fillo Nebra? Pois nadie. Entón agora di unha, meu fillo é Nebra. No, este home, un aplauso, por favor. El fai a zanfona e toca Taisuki, conocerédela. Fixo comigo Seven, eu era... Pensades que era Brad Pitt, era eu. E depois Taisuki, Elena do Vigés, Juan Ciego. Quen non conoce a Juan Ciego? Non hai un ciego que besa tanto, verdade? José Andrés Mariño, un amigo de toda a vida. Martís, Daniel Martís, un aplauso para cada un. Los despido para que se vayan todos. Si quen ten unha banda así cada ano, nadie. Tamén cobran, hai que dicilo, non, é mentira. Aquí é todo ONG. Este ano, que pasa? No, primeiro quero preguntar. Ponte seria. Póñeme seria. Ahora ven un momento histórico. Ah, no. No, ainda no. Dalle. A ver, concentración. Este ano, xusto este ano, no día de hoxe, Alberto Romero faría 65 anos. Un aplauso, non? Pero por circunstancias deixounos pois demasiado cedo. Non sei se todos o sabedes, pero Alberto Romero escribía poesía. De aí a idea do noso director de facer a gala con poesía esta música. Entón, simplemente eso, que teñades en conta que hoxe faría 65 anos, o 25 de abril, e que é unha pena que non poida estar connosco, pero aquí estamos por él. Ahora sí, mira. Dime. A cultura, había aquí concelleira de cultura, a cultura é importante. Vou non dicir suave, a cultura é la hostia. Porque a parte de darnos unha identidade e darnos un carácter e aportarnos moito valor, pasámoslo ben. Porque ti vas a un museo e dis, cando és un rapaz dis, vaya mierda de museo, pero cando és máis adulto dis, non estaba tan mal. A primeira vez que fui non lle prestín atención. Entón, a cultura é importante e nos mueve. Este ano, por primeira vez en la historia de los Alberto Romero aquí na Puebla, porque dixemos, sitio grande, vámonos a facer aquí. Entón, este ano, por primeira vez, nos Alberto Romero, cambia isto. A ver que ven. Vai por libre. Vai por libre. Pues dalle, sí. Aquí me faltaba esa, vale. Non dicen nada. Tira. Ora toca Barbanza Arousa. É para que non me dis nada? Porque te postía aí eu Bueno, despois vamos a contar unha cousa.
Ti vas, o sea, primeiro fai a escaleta. Todo o mundo ten que seguir a súa escaleta. E despois, se el chega, e faz o que che dá a gana. Despedida. Casi. Mira, Barbanza Arousa todos os anos no seu premio hai unha temática concreta. Ti sabes cal é a temática deste ano? Sí, coño. Cal? Botín eu aos millores contos, como non vamos a ver. E cal era a temática? A Serra do Barbanza. Moi ben, perfecto. E si, contame algo da Serra do Barbanza. Pois a Serra do Barbanza é como un monte que hai aquí. E a curota e todo eso, non? Bien, vale. Solamente hai a curota? Non. Vale. O que pasa é que non sei se Iroite e todo eso é do Barbanza. Que? Eso tira máis panolla, non sei. Pero pertence a Boiro, non? Non, Xosé Ramón. ¡Ja! Que cultura teño. Iroite pertence a Boiro? Sí, señor. Cálate, home. A base aérea da lá? Sí, a da lá, aquela. Tía, vale. Boiro ten todos os seus pés. Como el Rei León, con todo o que ves historia. Vale, pues nada, dalle. Nada, que vamos a acabar. Creemos que a veces vímolo todo no noso sitio e realmente non o vimos todo, porque sempre aparecen sitios nos que nunca estuvemos. Vale? Entón, sin máis, presentamos aos nomeados. Sí? Pois vemos os nomeados de Barbanza Arousa. A Meiga, de Noa Caamaño, Alexia Fernández e María Fernández. Contos no serán, de Ana Vázquez, Raquel Hermo e Miriam Hermo. Serra do Barbanza, de Elena Martínez. Xa quedas aí? Sí, claro. Bueno, pues nada. Entrega este premio na categoría Barbanza Arousa Fátima Cachafeiro, a xerente da Mancomunidade de Barbanza Arousa. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, teño que decir que a Serra do Barbanza é moi importante. Ainda que non me crean. Pero eu controlo, Sí, xa vexo. No, eu controlo moitísimo. Sí, ten destas cousas de excavar e todo eso. A identidade tamén. A identidade e... A mí encántame, coño, que desde ali vense as cíes. Buah, es loquísimo eso. Desde a curota. Ah, pero foches. Arroste 80.000 veces. De día ou de Íbame a noite? enrollar cas tipas ali. Bueno, identidade, claro. Bueno, o premio a categoría Barbanza Arousa vai para a Meiga. Recollen o premio Noa Caamaño e María Fernández García. Vale. Bueno, pois, nós para comezar queríamos animar a toda a xuventude do Barbanza a participar nos obradoiros que organiza este certame de creación de historias e de grabación de curtametraxes, porque é unha maneira moi divertida de aprender a plasmar as nosas historias e as nosas experiencias. Ademais, en concreto, gustaríanos darlle as grazas a Alba, que foi a persoa que participou e nos acompañou en todo o noso proceso creativo da curtametraxe. Que se me olvidaba. E moitas grazas a Alessia tamén por participar. Por aquí, chicas. Gracias, chao.
seguir así máis tempo, estás moi mal, temos que ir a buscar a Meiga. Amiga, non, que me dá moito medo. Pero é a única solución que vexo, agora que está amanecendo podemos aproveitar. Vamos, todo vai sair ben. Asegúrocho. Mira, está ali, o carballo alto, o que me dixeron. Imos ben, non falta moito. Ten que estar aí, na alza do Barbanza. A Meiga ten que estar aí. Prométoche que te vou curar. Isto é o que te vai curar. Vas ter que tomalo pouco a pouco. Sei que é un pouco mal, pero pouco a pouco tens que tomalo. Es unha farsante, non se pode confiar en ti. Mira como está a miña nena. Non mellorou nada desde que viñemos outro día, non podo máis. Me está consumindo esta agonía. Está mellorando pouco a pouco. Non está mellorando, non sabes o que son capaz. Vou avisar as autoridades, prepárate. Non vos vaiades, de verdade, eu podo axudarvos. Confiad en mí. Axuda, policía, hai unha Meiga no pobo. Pedinlle ayuda para que salvase a miña nena. Eso se puso peor. Mira como está. Non sei que máis facer. A Meiga, a fogueira. Nena, estás ben? Creo que xa me atopo mellor. Pois a verdade é que xa non tes febre, non te preocupes, de verdade que estás mellor. Arrepíntome tanto. Creo que subestimamos a Meiga, síntome fatal. Que podemos facer? Igual deberíamos ir a buscala. Estará ben. Bueno, Emilio... Ahora sí, ahora si queres, volvo a empezar. Vamos a decir o que vos estaba contando. La cultura é superimportante, bla, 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 bla. Non me deixar de facer cortos. Este ano había cortos buenísimos. Por ejemplo, encántame, voy a ser imparcial, pero vou a dicir ser honesto. E sinceramente, me mola moito o rollo que lle dá Boiro a su gente e os institutos de Boiro, os dous, os tres, os que hai. Non sei, que hai dous ou tres? Tres. Nin o sabes, di a verdade, dudástelo aí un pouco. Pois os tres... Pregúntale cales son. Sempre o audiovisual en Boiro, un aplauso de verdad, porque é top do Barbanza. Me encanta sempre, o traballan moitísimo. Con esto, la cultura es algo especial, y entonces, ahora sí... Es nuestra 10ª gala. Y temos algo honorable y especial. Que a partir do día de hoxe seguirá sendo... Do día de hoxe, a partir do día de hoxe, vamos a dar un premio más. Ah, hostia, no lo esperaba. Pero yo lo sé. Entonces vamos a dar un premio más. Y yo lo supe a la 1 de la tarde. No lo sabe ni nadie aquí.
Y vamos a dar a la trayectoria cultural. Eso significa a persona que nos consideramos, sobre todo eu, que son o que dou o premio, a persona que consideramos que máis aportou na cultura. Non o que máis deste ano, sino a alguén que aportou pola cultura. Durante Quen tiña que levar o premio? Eu. Pero no. Pero soy humilde, entonces non vou a levar eu. Non Lo voy a ceder, ti levantes a man. Os dous, queredelo vos, decide a verdade. Pero, escoita, pero cantos anos tedes? Como ides a levar vos? Si es a la trayectoria, vos nin trayectoria tedes. Vos tedes como moito tralle. Entonces, a quen? Vamos ya. Claro, eles queren ayudar. Eles queren ayudar ás obras de Palmeira, pero es a la trayectoria cultural, ¿no? Entonces, vamos a dar a la trayectoria cultural. ¿Quién va a dar el premio? ¿Quién? No. Va a dar nuestro presidente, porque esto es una asociación, y una asociación tiene un presidente. Bueno, presidenta. E unha asociación ten un presidente, que neste caso é presidenta, que non sei onde anda, pero levántate, vente. E vai a entregar o premio, un aplauso, nuestra presidenta. Ademais, vai a dar un speech, pero é moi simpática, non vos ides a aburrir. Cuidado, poñadevos firmes, que ahora fala a presidenta. No se me ve mucho aquí atrás, tampouco me gusta mucho, non me gusta moito falar en público, pero, bueno, a ocasión o merece, gracias a todos por estar aquí, aos que participades, porque sin vos non sería posible, tamén a todo o equipo técnico, porque sin eso, pois xa non habería nada, e o premio vamos a dar a alguén que para min é moi importante, e tamén para a gala durante todos estes anos, e non se me ocurriría nadie mellor para recibilo. O sea que súa aquí el expresidente de la Asociación Cultural, Alberto Romero. Santi. Santiago García. Sube por donde lle sale dos huevos, da igual. Santiago García, que no sabía nada, por supuesto, como te la jugué, tía, ¿cómo te la hice? É que non chegaron a hora da explicación, a primeira hora. Santi. Leva 10 anos intentando subirme aquí arriba. Tira unha lagrimiña ou algo. Eu estaba aí fora, pendiente dos pinchos, de que viñasen, e non sabía nada. Isto é unha emboscada en toda regla. Toma. Pois nada, eu non creo que o merece eu, que nos merecen os artistas son eles, e levan con nós 10 anos. O sea que o premio é vosso. Ponte nervioso, ponte. Tamén vos quero eu. Pois nada, gracias a todos por vir e aproveito tamén para agradecer aos colaboradores, patrocinadores, á mancomunidade, sobre todo, aos concellos, aos 4 concellos, aos nosos artistas, presentadores e todos os que están por detrás da escena tamén traballando para que isto sea posible. Así que nada, nada, po ano máis e millor. Que bonito. E non chorache, Santi? Que grande ter unha persona así que apoie tanto a cultura e tal, ademais de min. Seguimos. Tes abuela? No. Xa me parece. Viste esos anos que teño. Si tes menos que a min. Dalle. Bueno, todos os anos... Esto se acabou, que tal lo estades pasando? Cala un momento, que te vas a despistar, por favor. Temos unha invitada especial, todos os anos temos unha invitada especial.
Queredes saber un pouquiño dela? Pois vemos un vídeo de introducción. Buenos días. Yo lamento muchísimo lo que le ha pasado a John, pero te juro que no fue por mi culpa. Salgo ahora. Gracias por las flores. Dáselas también al resto. John es muy difícil. Está costando mucho que se integre con sus compañeros. Oiches? Resulta que o bus de Berta vai con retraso. Non sabe cando vai chegar, pero pinta que tarde. ¿Dónde está, por favor, que suba Gemma? Vas por libre, chaval. No, aí ven, un aplauso para Gemma do Carmo. Ai, bueno, moi boas. Paseime toda a gala chorando, o sea, estou emocionadísima de todos os traballos que pasaron por aquí e dos que non puden ver, porque non foron seleccionados, pero seguramente foron increíbles. Os de Amicos, wow. A ver como leo agora isto, sin chorar. Bueno, se choro, choro. Para iso estamos, non? Son actriz e non escondo os meus sentimentos, así que queríame presentar un pouquiño, aínda que non me gusta moito falar de min. Isto me pon moi nerviosa, xa estades notando. Así que seguramente que cando vos fale a vos directamente, pois xa estea máis tranquila. Así que nada, solo dicir que gracias, gracias. Nada, faime moitísima ilusión estar hoxe aquí. Vin a moitas compañeiras miñas coas súas fillas aí sentadas. Algúnas subiron aquí arriba. Vera, a filla de Ángel. Fíxome moitísima ilusión verte por aquí. E nada, gustaríame falarvos un pouquiño de min. Eu empecín no teatro aos 8 aniños, con Chiqui Durán e con Loida, que aí está. De Chiqui, pois, aprendín a determinación e o traballo duro, e de Loida, pois, descubrín que nesta profesión hai moita maxia, moito amor e moito cariño, así que grazas, Loida, e gracias, Chiqui. Logo marchei a estudiar a Madrid, aos 20 anos, gracias á axuda dos meus pais e do seu apoio incondicional. Eles me brindaron un apoio moi grande e siguen facendo agora mesmo, aínda sabendo que esta profesión é moi difícil. O apoio, sen dúbida, é tamén un pilar moi importante na nosa carreira, pero se non o tedes na casa, hai que encontrar ese apoio no camiño. Encontraredes xente que soña e vibra ca mesma intensidade que a vos, volo garantizo, non estades sós. Participei en series de televisión, tanto galegas como fora de Galicia, este último ano en 2 películas. Actualmente estou nunha compañía de teatro, pero a miña carreira aquí segue, resumíndose en supervivencia e en continuar camiñando, seguir loitando e non quedarnos á espera desa chamada de teléfono que nunca chega. Temos que crear as nosas propias historias, escribíndoas, grabándoas e formando un equipo que non só te acompaña no proxecto, senón tamén no camiño, e vaiche a facer crecer como profesional e, con sorte, como persoa. Eu estudiei fora, en Madrid, en Cristina Rota. Ali estiven 6 anos nos que non só aprendín interpretación, senón tamén dos meus compañeiros e da mesma vida. Porque para a nosa profesión, sentir e vivir experiencias nútrenos constantemente, son o motor e a gasolina para a nosa creación. E que vos quede ben claro, o talento non só pasa en Madrid, nin en Hollywood, nin nas grandes ciudades. O talento ocorre aquí, nace aquí mesmo, entre nós, mirando o noso mar, subindo a Curota e mirando o Barbanza. No noso corazón e nas nosas ganas, nós somos a creatividade. A vos que estades hoxe aquí, nominados, gañadores, ou simplemente creades desde a vosa casa, cos amigos, colexio, instituto, non deixedes que ninguén vos diga que as vosas historias non nos interesan, porque sí, nos interesan todas. O audiovisual é unha ferramenta poderosa para contar quenes somos e como vemos o mundo. Ser actriz, director, guionista, non é só sair nunha pantalla, dirixir unha gran película ou escribir un gran guión, porque para iso hai que ter moita coraxe.
has de ser vulnerable, has de traballar duro e de insistir cando as portas se pechan. Haberá días de non, crédeme, haberá moitos días de non, pero hoxe, nestos premios Alberto Romero, celebramos o sí. O sí á vosa imaginación, o sí a seguir intentando. Non precisades permiso de ninguén para ser artistas, só precisades empezar, ter gañas e historias que contar. Grazas a esta organización por pensar en min, que é un orgullo ser a vosa convidada este ano, a verdad, moitísimas gracias. E a vos, pois, disfrutade do que queda de gala, que creo que poucos pinchos, supoño. Nada, o mundo está desexando ver o que facedes a continuación, así que moitas gracias, moita merda a todos. E nada, vémonos nas pantallas, unha aperta. E arranca ya. Mira, non sei se esta xente sabe que eres daqui da Pobra. Son da Puebla, claro. Hai algún listo. Moi ben. É da Pobra do Caramiñal. Pero tamén teño que contarvos algo máis dela. Hoxe está de cumpleanos. Sí? E como sabedes? Porque non sabémolo todo. Entón, eu non che vou a cantar porque non sei cantar. No. Pero felicidade sempre se che dá. Gracias, moitas gracias. Ai, ustedes. Claro que sí. Ven por aquí. Chao. Irmáns gallegos, dende Ortega lo Miño, a Colla do Pouciño, fagamos rebrilar. Que vexa Vila Podre, cobeira da canalla, aldea que traballa, disposta pra loitar. Antes de ser escravos, irmáns gallegos, que corra o sangue arregos dende a montaña ao mar. Antes de ser escravos, irmáns gallegos, que corra o sangue arregos dende a montaña ao mar. Ergámonos sin medo, que o lume da coxeira envolva na fogueira o pazo señorial. Xa o pato de caciques, ladrón seres fuxe, o redentor empuxe da alma regional. Arriba! Antes de ser escravos, irmáns gallegos, que corra o sangue arregos dende a montaña ao mar. Antes de ser escravos, irmáns gallegos, que corra o sangue arregos dende a montaña ao mar. Antes de ser escravos, irmáns gallegos, que corra o sangue arregos dende a montaña ao mar. Sabedes que canción era esta? A que non o saben? Cal? Pa que dis que sí, lo? Pa quedar ben. Revolución, dale aí. Que canción era? Ahora sí, pregúntale. Cal era? Non sabe ella. Non sa... No. Os Pinos. No, mentira. Finalmente chamouse Os Pinos, pero chamábase desde un inicio Himno.
E foi Pascual Veiga quen lle solicitou a Eduardo Pondal que lle fixera a letra. Ah, vistes, que cultura. O ChatGPT... Ya. Vaya top. Vaya top. Aí a comio todo. No, pero está moi ben. Vamos pasar á categoría libre, pareceche? Se acabou. Vamos ca última categoría. Sí, señor. Non é a máis importante, pero é a máis profesional, en realidad. Porque é xente que xa se dedica un pouco a isto ou non. Pero, o sea, todos podes presentar un corto a categoría libre, que é a que ven agora. Vamos a ver os nominados. Sí. E eu vos animo a que dentro de 10 anos máis seades artistas tipo... Eu xa non estarei aquí, Pois... Ti non sei. É lo que che vai pasar, miña filla. En 10 anos. Vamos a ver categoría libre. Silencio, de Xoán Rodríguez Gil. Química, de Semín Porto. Boca de asno, de Carlos Calvar. Entrega o premio? Espera. Espero. Espera, porque... Contigo isto é toda unha aventura, sempre. Quen entregou o premio? Pois o alcalde da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal. Vente. E presidente da Mancomunidade. Un aplauso ao alcalde, presidente da comunidade. Lo tiene todo este hombre. É como Dios. Pero carai. Está en todos lados. Agora, usted fala agora, para que despois vexamos todo continuado, sabes, que non se vexa todo así. Vale. Vaime berrar o presidente. Marcho. Pois nada, vou a facer un pequeno discurso institucional, pero moi breve, así que non vos preocupar. Bueno, alcaldes da Mancomunidade, Barbanza Arousa, concelleiros e concelleiras, representantes da Asociación Alberto Romero, xerencia da Mancomunidade, veciños e veciñas. Boas tardes a todos e a todas. Chegamos ao final desta gala do 10º certame audiovisual de curtas Alberto Romero e non podemos máis que expresar a nosa satisfacción polo camiño percorrido e polo éxito desta edición. Barbanza Arousa reafírmase unha vez máis como un territorio onde a cultura medra e se comparte, onde o noso patrimonio, sexa material ou inmaterial, segue sendo fonte de inspiración para as novas xeracións. Este certame é boa proba diso, un espazo no que a creatividade, o talento e a ilusión teñen cabida, dende os máis pequenos ata o público adulto, facendo desta iniciativa un proxecto verdadeiramente integrador. Nesta edición, a natureza da Serra do Barbanza foi o fío conductor que uniu todas as propostas. A través das máis de 40 curtas presentadas, puidemos ver reflectida a nosa flora, a nosa fauna e outros elementos vencellados á nosa natureza que son elemento de conexión dos 4 concellos de Barbanza Arousa. Cada traballo amosou unha mirada única, pero todas elas coinciden en poñer en valor o que somos. Queremos agradecer a participación de todos e de todas, aos centros educativos, aos usuarios dos centros de diversidade funcional, á categoría libre e, por suposto, a todas aquelas persoas que desde distintos puntos de Galicia decidiron formar parte deste certame. Gracias tamén á Asociación Alberto Romero e a todas as persoas e entidades que fan posible que este proxecto siga medrando ano tras ano. Parabéns a todas as persoas premiadas e tamén a todas as participantes, porque cada curto é unha mostra de esforzo, talento e compromiso ca cultura. Desexamos que levedes desta gala
unha experiencia enriquecedora e que sigamos atopándonos en futuras edicións, compartindo historias e fortalecendo a nosa identidade cultural. Eu, antes de finalizar, ademais, que, bueno, Emilio estuvo dicindo aquí, botando indirectas, non? Porque sei que quedou moita xente fora, pero, bueno, nós estamos moi orgullosos desta sala. É unha sala que ten 70 anos de historia. Aquí hubo xente que chorou, xente que rieu, xente que sonrieu, moitos sentimentos durante moitos anos, porque, como decíamos antes, foi unha sala de cine. Creo que é un sitio estupendo para facer un certame deste tipo, e, desde logo, o que non teñen outras salas de por aí, é toda esa carga emocional de sentimentos que ten esta. E, bueno, vamos a proceder agora, se vos parece, a dar o premio á categoría libre, e o gañador é Boca de Asno, de Carlos Calvar, de Pontevedra. Recolle o premio Carlos Calvar. A ti non cho dou. Non veu, e agora vou falar contigo. Vete. Vamos a sacar a fotiño primeiro, que eu recollo o premio que non veu Carlos Calvar. Creo que non está por aí, non? Alguén se chama Carlos? Hai que ser egoísta para darse o premio, Bueno, vamos a falar ahora da sala un pouquiño. Nada, sí, pero vou falar ahora. Gracias, tal vez. No, que non son Carlos, eu. Bueno, pois a verdade é que me fai moitas gracias polo premio. Eu non son Carlos Calvar, pero de verdade que yo vou a dar o premio a Carlos. E a verdade é que é impresionante recibir o premio nesta sala que ten máis de 70 anos de historia, onde a xente chorou, rieu, e nunca en mi vida podería recibir o premio nunha sala con esta historia, porque o importante é a historia. E a verdade é que me acordo cando vin por primeira vez con meu pai ver Batman aquí, me acordo dese sonido de meu pai, estaba aí, chamamos o jaliñeiro. Acordaste ti deso? Claro que me acordo. Mentireiro és, non te acordas ti de Batman? Acórdame que estabas aí sentado na segunda fila con teu pai. Non, que estaba arriba, coño, no jaliñeiro. Xa non te acordas. Vale, serei eu. Moitas gracias polo premio, que coño dixo. Pois nada, é un aplauso. E agora vamos a proceder a ver o corto que é para maiores de 12 anos. Pero tampouco ten nada, Bueno, non ten nada, pero a mellor alguén lle parece un pouquiño forte, digamos, para os máis pequeniños. Vale? Vemos. Arráncalle! Ai, xa vamos, hombre, xa vamos. Ai, carallo! Imos. Que tal, queridas amigas? Aquí estamos un día máis. Eu son Iria e ela é Leida. Pois como hace os días fun a visitar a unha amiga de 70 e pico anos que me dixo: eu últimamente solo vexo cousas que xa vin antes. La gaviota sombría se reveló que hemos hecho, porque estamos
churriño renquete para alimentarse con estes tíos que fai hoxe, un pouco azúcar. Ximena! Puto churriño, vai, Que tal, Rula? Nada, Pique, Mira, hoxe teño de menta. Moi ricos, en serio. Xa sabes, teño pai, nai, abuela, o hermano... Bueno, está un mundo carísimo, Graciñas, moitas grazas. Graciñas, Dios te bendiga. Economía circular. Esto é da casa. Mira, eu me desperto e vou a mar. Porque fai moito frío. E como fai frío, é o que pasa. Claro. Vai ver que ese frío... Non, un pouco de azúcar. Sí, veño, dale. É que estás moi dulce hoxe, Hoxe estás dulce. Nada, Pique, vas me pajar ou como con teu compañeiro? Te das outra porra daquela? Outra? Veña. Metí? Bueno, aí vai. Nada. Chao. Hay que comprar cuando baja y vender cuando comienza a subir, ¿no? No, yo no voy a ir a una tanda completa para... ¿Para qué? ¿Para un 3 o para un 4? No, mi tiempo es dinero, chaval. Oye, ¿viste lo de la banca de Segovia? ¿Lo que pasó? ¿Y qué? Ah, no, pero ¿qué te dije yo? Ya, pero ¿qué te dije yo? Ah, claro. Claro. Es que esto es para listos, niños. ¿Qué? Xa que non pola mascarilla podías intentar non cuspirme na cara, non? ¿Qué me lo estás diciendo a mí? Eso. Quédate ahí, bonita. En el suelo, ¿eh? Es tu lugar. Nada. Oye, no, pues vas a alucinar con lo de la caja Segovia. Y tengo una preparada que no veas. eso? El dulce, 50 euros. ¿A cuánto lo vendes? Vamos a hacer una fila todos, ¿vale? Veña, un poquito de orden, por favor. Distancia de seguridad, señora, que estamos en una pandemia. Veña, a ver, ti por aquí. Día siguiente, y luego, ahí, a moza, y por ahí. Mira, distancia COVID. Distancia COVID. ¿Qué dice? Ahora último, por listo, vale. Sí, un poquillo de orden, por favor.
Sonou vos a protagonista? Veo ano pasado, verdad. a falar. Mima, como dou a chapa. Eu escribía no meu diario, non sei que tal. Que estuvo moi ben, a rapaza. Ai, pero dou a chapa. Se acabou. Gustou vos? Pois po ano presentades cortos e máis. E Porque ganades. claro, si a que ahora vamos a empezar a facer exclusivas, só pode vir o que presente cortos. Non, é broma. Por si non, igual está vacío este. No, si po ano vamos a Boiro, finalmente... Cuidado co auditorio de Boiro po ano. Cantos collen no auditorio de Boiro? 535. Un aplauso. 535 personas, vamos a enchela. Vamos a encher o auditorio de Boiro e vamos a intentar que esas 535 personas 35. teñan sentimientos, emoción, que vayan facéndose un auditorio Porque con está feito jarra, no mesmo sitio no que estaba feito o antigo, entón Vamos eso... a... É broma, que ahora sei que vou ter o coche cunha multa criminal. Non me libra... No, eso está clarísimo. O sea, este coche está ben aparcado, sí, poña multa igual, despois falamos. É de Emilio. Los músicos, un aplauso para eles. Por favor, chicos, salide. Se acabó. ¿Y cómo se acaban las grandes cosas con música? Pero espera, Emilio, un segundo. Espera, que vai. Espera. Ela é que leva orden. Claro, sí, porque me poso unha escaleta e hai que seguila. Hai que agradecerlle a Chicolino que, aínda que os pinchos non os poida facer... Non fixo Chicolino? Os pinchos non. Pois vai. Xa che vou contar agora que nos fai. Pero, a ver, o que sí nos dou de comer foi aos técnicos ao mediodía. Fomos a comer ao restaurante Sisal. E comeches ben. E bebestes ben. E tomastes chupito. E café. Era agua. Era agua. Si che estaba botando eu. Que me mandaron controlarche todo o día para terche así. Bueno, eso, que gracias a Chicolino de todos modos, que non tuveron maneira posible, porque non teñen recursos suficientes, necesitan xente para traballar, o sea que si necesitades traballar e ganar 4 pesos e de pedir traballo, necesitan de todo, cociñeiros, camareros, etcétera, etcétera, etcétera. O sea, aquí de Chicolino, que seguro que vos dan traballo. Entón, como Chicolino non pode facer os pinchos, aquí botaronnos unha manciña, bueno, un gran apoio, deronnos un cariño, sabes, se ven Gastrolab de Boiro. É que este ano vai con Boiro, estamos a Puebla. Xa te podes po ano poñer fino, Por o ano temos aí algo... Non sei se che chegou aos oídos, non? Algo chegou, ves. Bueno, pois eso, Miguel Mosteiro vai nos facer os pinchos, hai que agradecerlo e hai que agradecer tamén a Mancomunidade o apoio e a colaboración que tuvo con nós para que pudermos sempre se chegar porta aí. ben con nós a Mancomunidade. Moi ben. Que son estes de aquí O sea, diante, ao final queda todo na casa. Todo o contrario. A Non podemos Mancomunidade, dicirlle nada. sin esto, hai dúas cousas esenciales para facer estas historias. Barbanza Arousa, que é a Mancomunidade, e os cortos. Un aplauso tamén para vós. Eu non vos lo dou, pero dadevolo vos, porque... No, un aplauso para toda a xente que presenta cortos. Non se pode facer un certamen de premios sin non hai participantes. Correcto. E isto é así. Si nadie se participa, é inviable. Entón, gracias á Mancomunidade, gracias a todos os concellos, gracias tamén a Trazos polas fotos, polos... Todo feito por eles. E pouco máis temos que dar as gracias. Bueno, en realidad a moitísima xente, pero claro, queremos acabar antes que as obras, entonces xa vamos a parar aquí de dar gracias a todo o mundo. Que se todo el mundo al que no le dimos gracias, pues que se sinta agradecido. E máis, vamos a dar gracias de unha maneira máis espectacular. Iván, vente. Iván? Es que oite estes dous, vinde por aquí. Vinde, que vamos a bailar ahora. Vístete Sí, vos. Home, non parades de dar a turra, Quen máis quer subir? Vamos, para arriba, chavales, que vamos a bailar todos juntos. Sí, porque vamos a acabar por lo grande. Quen máis? Todos, Os que queran. Queres animar algún? Nah, os estes son sosos, os alcaldes son sosos, coño. Porque ti cando naces e é soso, dis, pa que vale este chaval, pa alcalde? Emilio. No, é verdad. Entón, son sosillos. Bueno, o de Rianxo non quer vir, vale. No, aquí de Rianxo non veu. O sei. Olvídate. Veña, todos os que queirades subide, pero hai que bailar, non se pode estar aquí facendo amón, Esto se baila así. Pa la derecha,
No, é mentira, vais a no que idades. Vinde máis para aquí. Chicos, Vinde vosotros espero para que... aquí. ¡Coño! ¡Espera! ¡Espera! ¡No se vio esto! Mira, escoitade. Escoitade. Carlos. Escoita, é pequeno, pero aguanta, ¿no? Aguanta, isto non vai abaixo. Chicos, moitas gracias por vir. Esto no lo vi en mi vida. Aquí las autoridades van a ver desde abaixo, Moitas gracias por vir. Esta es la gala. Un aplauso para todos. Y aquí acabamos. Alex, créditos. ¡Arrancamos, chavales! ¡A bailar! Ai, ruada, ruada, ruada da Virxe pequena e a súa barca. A Virxen era pequena e a súa coroa de prata, marelos os catro bois que no seu carro a levaban. Bombas de vidro traía a choiva pola montana, mortas e mortos de néboa polas concordias chegaban. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxe pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxe pequena e a súa barca. Virxe, deixa a tua cariña nos doces ollos das vacas, eleva sobre o teu manto as proles da mortallada. Toda testa da Galicia xa ven salaiando ai alba. A Virxe mira pro mar dende a porta da súa casa. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxe pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxe pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxe pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxe pequena e a súa barca. Ahora cerraríase o telón, pero como no hay, pues nada, vámonos indo. Gracias, gracias Fora hai a pinchos, todos. vémonos fora aos pinchos. Ah, sí, quedado.